Desde a CIGA queremos manifestar públicamente a nosa oposición ao paro do transporte de mercadorías. Paro que exactamente é un paro patronal, non se trata dunha folga, non se trata de ningún paro para mellorar as condicións de traballo da clase traballadora deste sector. É un paro da patronal onde realmente o que andan buscando é restringir a competencia, levar unha serie de beneficios que ningún deles vai redundar a favor dos condutores e condutoras. Non temos máis que ver que unha das súas reivindicacións, por exemplo, pois é o precio do combustible e que ten que haber unha cláusula que lles permita esa modificación cando xa existe. Pero que todo o ano pasado e o anterior, con os combustibles moito máis baixos, non afectou absolutamente en nada, nin nada lle deron os condutores ou condutoras. Agora queixanse cando suben os combustibles, pero, repito, xa hai unha cláusula a ese respecto. Poñen os condutores por diante para aparecer e aparentar que están pedindo para todo o mundo, pero isto non é absolutamente certo. Cando falan de carga e descarga, que non queren que se cargue e se descarga, que o goberno ten que prohibir, non é certo, é unha media verdade. Eles o que queren é que restringir a competencia nas cargas e descargas das grandes superficies, pero logo nos convenios que asinan si permiten que o conductor e a conductora cargue ou descargue. É dicir, en aquelas grandes superficies eu non quero competencia, pero nas miñas naves quero non contratar mozos ou mozas de almacén porque teño personal de conducción que me fai a carga e a descarga. E así, pois, casi todas as cousas que a patronal reivindica. Non é nada extraño que non haxa personal de conducción no conxunto, non europea, pero no Estado español, pero aquí en Galiza faltan miles de conductores porque os salarios son os que son. Hai algún, o convenio de Ourense está pouco máis por encima do salario mínimo interprofesional, por tanto estamos falando de salarios moi baixos. Estamos falando de condicións de traballo moi penosas. A xente que anda a ruta, pois, son máis ou menos mariñeros en terra, non? Pero que a xente que traballa aquí, aunque dorma todos os días na casa, está traballando 10, 12, 14 horas todos os días, cargando e descargando paquetes, e son as condicións realmente graves, non? Por outra banda, a actividade do sector aumentou moitísimo. Non temos máis que ver todo o reparto que se fixo durante a pandemia, pero que non disminuíu. Ao mesmo tempo, aumentaron as tarifas. Todo isto é reconocido públicamente pola parte patronal. Entón, nada da mellora da producción, nada da mellora das tarifas, absolutamente nada, redundou en beneficio dos traballadores. Polo tanto, no que ten que ver con este paro, que só reivindican ganancias para a parte patronal e absolutamente ninguna para os traballadores, desde logo a CIGA está absolutamente en contra. Tampouco temos que olvidarnos de que esta mesma patronal, cada certo tempo, fai ou amaga con un paro, que a mesma patronal, que xa hai uns anos, pediu a liberalización do sector, que conseguiu a liberalización do sector. Pero logo, cando aparecen os problemas, dice, axudademe, non? Entón, bueno, un pouco contradictorio tamén esa postura. Por lo tanto, e logo, por último, outra cuestión. Nos entendemos que calquera negociación que se teña que establecer entre a parte patronal e o goberno español, deberíamos estar representados os sindicatos, non? E mesmo aquí en Galiza tamén se podría establecer unha negociación entre o goberno da Xunta e a patronal e os sindicatos. E aí temos que estar. A nós non nos chamou a nada e, por lo tanto, tampouco, en este sentido, vamos a participar nin a chamar este paro.